xa me llevo de todo positivo. Tamén llevo tamén agridulce porque se acaba. Me llevo de toda ella un pouco. Me llevo tamén que he podido sacar cosas de mí misma que non sabía. A experiencia de estar traballando e conociendo a estas persoas que participaron, que son tan maravillosas, e que cada unha delas me aportou en cada sesión algo moi especial que sempre resonaba internamente con algo que tiña que ver comigo. Conocer a todas as miñas compañeiras, cada unha levome algo, un cachiño de cada unha, Y con todas las chicas que he aprendido y he crecido. Y ver que cada una de nosotras tenemos algo diferente y que nos ha enseñado y nos hemos tomado mucho cariño. Yo me llevo sobre todo el aprendizaje de todas mis compañeras, lo que aprendí de ellas, de Mari Carmen, que estuve moi a gusto co grupo, que me aportaron moitas cousas e que Mari Carmen me enseñou moitas cousas para eu aplicarme tamén, e delas tamén as aprendí. Pois unha experiencia maravillosa, unhas compañeiras estupendas, que todo o mundo carga algo nas súas mochilas, e darlle o agradecemento a Mari Carmen por enseñarnos. Que estoy moi agradecida, moi agradecida a ambas por darnos esta oportunidade. Tamén foi un sitio no cal non houve juicio en ningún momento, co cal é un sitio, unha zona de seguridade no cal que podías falar abertamente do que che pasa ou do que che pasaba. Casi sempre coincidía moito cas compañeiras, casi sempre resonaba moito os temas. A gente empezaba a abrir un tema pola mañá e todas estábamos en sintonía con ese tema. Escoitar o grupo increíble, eso é o que merece. De que la verdad que también me salía difícil con las pilas cargar. Yo que sé, ya cada una de nosotras nos pasaba lo mismo. Y me he sentido muy apoyada, querida. Eu dirigín este taller, fun a que marcaba os tempos como director da orquesta, pero quen fixo este taller foron todas estas mulleres que puseron a súa generosidade, a súa creatividade, as súas ganas de vivir, a súa espontaneidade, a súa vergonza, o seu amor incondicional e, sobre todo, non suizo. Ser capaz de verse e estar aquí, eso, con respeto e sin suizo. E non máis. E así volve moi feliz, que quería volver, pero... Bueno, volveremos, non?